Antes de nada, a miña clienta quede declarar. Señoría, agradezo a oportunidade de poder dirixirme á sala. Se me permite, durante a primeira parte da miña declaración, gustaríame falar sobre o acusado. Proceda. Todo ocorreu na primeira semana de setembro. Os meus pais marcharon de viaxe e os meus irmáns pasaron todo ese tempo na casa dos meus avós. Decidín facer unha festa. Quería ter que facelo para encaixar mellor no entorno do instituto. Todos estábamos ebrios e eu decidín subir á miña habitación. Quedeime dormida ou desmalleime, non o lembro con claridade. Só necesitaba pechar os ollos uns minutos. Cando despertei, Felipe estábame quitando a roupa interior. Recordo como me resistía a súa forza. Pode que non recorde todos os detalles, pero non olvidarei o puro temor de sentir o seu corpo sobre min, de non ser capaz de respirar. Cando abrín os ollos, atopábame soa no salón con el, e, pola forma en que me mirou, había algo nos seus ollos que me produciu medo. Eu quería ir máis despazo, pero díxome que non fose puta e que se alegraba de ser o primeiro. Resistínme todo o que puiden, pero el tiña 20 anos e eu solo tiña 15. El foi o meu profesor de catequesis. Cando salgamos do suizo, Felipe poderá marchar. Eu terei sempre que mirar cara abaixo cada vez que o mire polos pasillos do instituto, e asumindo que todos os mozos son así. Isto é unha tragedia, evidentemente. Como suiz, teño que atender a varias partes. Libertad condicional por 3 meses para Felipe e recuperación psicológica para Emma. Queda sentenciado. Insulto. Golpeo. Violo. 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero.